O gasto corrente será a principal aposta do Concello de Muros no pos-2025. No complementario desenvolverán 2 obras de saneamento e arranxarase o acceso ao campo de fútbol de Miraflores. Unha das iniciativas máis agardadas polos concellos da provincia é o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, xa que dota os municipios de fondos para desenvolver obras ou proxectos impulsados polos gobernos locais. Muros participa un ano máis no POS e xa aprobou o destino dos fondos fixados para o 2025. Fixemos unha importante inversión en gasto corrente que remitirá a obras máis pequenas e arranxos de camiño, porque vimos detectando que cando ingresamos os cartos como gasto corrente temos máis facilidade a hora de executar as obras e permítennos sacalas con maior velocidade, con maior premura no tempo. Entón creemos que é unha boa maneira, aparte da infradotación económica que sufrimos os concellos, e o importante custo que sufrimos pois agora mesmo, por exemplo, coa suba do recibo do lixo. E apunta que no caso do seu concello o recibo duplicouse. Pois é moi importante facer unha inversión en gasto corrente. A achega que nos fai o POS, pois a verdade é que nos dá oxígeno. Así mesmo, tamén aprobamos no POS complementario a participación con unha obra, 3 obras diferentes, que serían unha obra de saneamento na parroquia de Tal, outra obra de saneamento en Agrocobo, na parroquia de Esteiro, e máis o arranxo do acceso ao campo de fútbol do pabillón de Miraflores, vamos. Polo que para este exercicio, Muros dedicará a achega total do POS a gasto corrente. Porque nos permite esta facilidade a hora de levar a cabo distintos investimentos. Sí que temos un acordo dentro do grupo de goberno que digamos, marca as liñas que consideramos prioritarias e donde debemos darlle prioridade a eses cartos para investir. Quen enxalza o impulso que dan as diferentes partidas do POS da Deputación á economía do Concello. Entre o POS social, entre a achega para o pago da débeda coa Diputación e as diferentes fases do POS, estamos case contando co social e máis co da débeda, rondamos o millón. O que se aprobou no pleno é a participación de 670.000 euros, máis ou menos.